E aquí o que hago? Debemos de cuidar do estudio. Sí, se pode ver. Que auga máis boa teño aquí. Bons días. Ai, buenos Estás días. moi contenta. Ai, sí que estou. E logo, Pois xa ves. pasouche algunha cousa boa ou que? Sí, vai ser na casa da filla. Ah, moi ben. Estamos moi contentos. Sí, tu mamá está ben, verdad? Sí, Porque xa ten uns aniños. sí, xa é maior. Ai, E que será ese condenado que fixo eso? sempre fan así esos Tras castigos. nada do demo. Maruxa, si vas ao río a lavar, Ai, sí, no canta, tope canta. la ropa que a pode rachar, Son os netos de que a pode rachar, nada que ver que a con isto, pode non? rachar. Sí, Maruxa, os si netos. vas ao río a lavar, Son así, ale. E deixei de ver e non vexo nada. Eu non vexo nada. Pero debéronse de estropeare. Debéronse estropear as gafas. Eu non vexo nada. Deixa eso, muller, deixa esas gafas do demo, que temos moito camiño que andar, que temos que buscar donde descansar, donde pasar a noite, e non sei se estaremos perdidas, nin se non. Así que deixa quedar todo, vámonos. Pero mira que levamos tempo camiñando e non atopamos nada. Canto tempo hai que non vemos xente? Pois, polo menos, un mes que non vemos xente viva, E aquela fonte que vin con aquelas gafas do tempo aínda seguirá existindo. Pero que fonte nin farrapo de gaitas, muller. Entre o cambio climático, os virus, a pandemia e agora os fungos que acabaron con todo, coas hortas, non hai nada na terra, non hai nada, acabouse todo. Non deixaron nada, nada. E a xente toleou da cabeza, non sei que vai ser deste planeta, non sei que vai ser de nós.